Unha cita para todos os públicos na que a protagonista é a cervexa. O Oktoberfest regresa a Campelo tras 2 anos de parón. Volve manténdose fiel ao seu espírito de converter a Praza da Granxa nun punto de encontro para pequenos e maiores, porque, aínda que a que mande a cervexa, hai actividades para todos os públicos. É a festa da cervexa por excelencia no Concello de Poio. Se iniciou coa inquedanzas dos veciños de Campelo, pois que a partir de aí entendían que había que facer unha festa que chegase ás familias, que chegase aos cativos, que chegase á mocidade e que permitira, pois facer un punto de encontro en Campelo donde todos tuveran un espazo para divertirnos. A 8ª edición mantén todos os ingredientes das anteriores citas. Ademais da mellor escolma de cervexas, tamén haberá diferentes pratos como salchichas, hamburguesas ou codillo. Ademais, mantén dos prezos. Nós, como asociación deportiva, cultural e un pouquiño para ter esa colaboración coa sociedade, pois mantemos os precios dos anos anteriores, de acordo? Onde podemos tomar unha pinta desde 3,5 euros a tomar tamén unha hamburguesa por 3 euros, de acordo? Nada, este ano tamén incluiremos o codillo e, o que queremos nós é continuar un pouquiño o formato dos outros anos, porque vemos que é un formato exitoso. La Quinquillada, Piñeiros Van, Monolius Dobo ou Gin Toni serán os protagonistas da parte musical, canda eles propostas para a rapazada, incluindo un servizo de ludoteca. Que será desde as 8:30 hasta 1:30 da mañán, donde todo o que queira poderá deixar os seus fillos acompañados de educadoras, donde farán xogos e actividades. Ademais, a organización volve poñer en marcha un autobús circular entre Campelo e o centro de Pontevedra para evitar que a xente colla o coche. O servizo estará disponible dende as 9 da noite ata as 3 da mañá. O bus fará unha ruta circular entre Pontevedra, Poio, Combarro e parando na festa, e así durante toda a noite. E fan un chamamento á responsabilidade, evitando achegarse en coche ata Campelo se se ten intención de beber, porque festa sí, pero sentido común ante todo.